Era visto. Festa rachada. Bueno, nora boa, xa ia sendo hora. Presidente da Comisión de Festas. Sí, señor. Home, claro, elo. Veña, despois tomamos outra que pago eu, E a ver a quen traes, Porque hai que facer un cartel de altura. Iso, nada de dúo sol e sombra, Elo, que pesados que son eu. Eu, nada máis que vou traer artistas de categoría de Chenoa para arriba. Pois veña, polas festas de San Mamede de Lameiro. Veña, polo San Mamede. San Mamede, aí vai. Presidente da Comisión de Festas, Cuidado aí. Está feo que eu diga, pero escolleron a persoa que tiñen que escoller. Si, xa sei que Paco da Turra morreu, que Óscar do Panadeiro levou un golpe co chimpín, pero excusas. Ao final escolleronme a min e este ano as festas de San Mamede de Lameiro van marcar un antes e un despois no que a romería popular galega se refire. Que festazas vou preparar? Que festazas vou preparar? Lolita, dis? Home, quen di Lolita di Marta Sánchez. Non é o mesmo, pero valen as dúas. Ainda que eu sou máis de Diango, Apunta. Ah, sí, O el ya. Puma tamén era bo. Bueno, na súa primeira época. Cando era o pavo real. Bumerán. No, numeral. Que Dicía numeral, viva la numeración. A miña Elvira tamén di que di numeral, pero Numeral. que di bumerán toda a vida. Ten que decir bumerán porque ten que volver. Numeral. Que numeral? Borra o Puma, borra o Puma, casi que- borra o Puma. Uma nada, non se lle entende. Pon Michael Jackson. Si, carallo, inglés enténdelo ti. Que inglés, pero ten unha atracción bárbara. Lolita para o segundo día e para o terceiro para acabar o Puma. Pero que puma, nin que puma, home. Déixate de experimentos. Hai que ir ao seguro. Vouche dicir nunha palabra. Pimpi nela. Pimpinela, non, si. Xa me dixeron no bar, si. Bueno, veña, Pimpinela, terra do. Papá, podes traer a barricada ou algo deso? Ou non sei, algo máis comercial como... como estopa, podes traer a estopa. Estopa bala levar ti payaso, calao. Anda. Claro, xa está o plantel feito. Estos son festas e non van aí en ordes. Veña. Bueno, xa está. Traballo artístico feito, agora darlle a cabeza os números, que é o peor sempre. Agora a suma final. 200, 1200, 400. Aí vai. Aí está. Presuposto feito. E cadra, cadra que a calculadora non mente. Así que 1.800 euros. Home, caro non é. É que tampouco nos fomos ao barato, Que se Lolita, que se Pimpinela, 4 charangas. Por iso digo eu que 1.800 euros logo se xuntan, non? Como que logo se xuntan? Estou falando de 1.800 euros por barba. Como por barba. 1.800 euros cada un. Claro. Por casa. Que por casa, por habitante, cada un de nós, cada un da parroquia. Está tudo aquí calculado, mira. Pero ti estás tolo de remate, Moncho. Para como che vou dar a ti 1.800 euros, Moncho? Para. Era unha broma, non? Estás de coña. Claro, Moncho. Que engacho. Non era broma, non. Mira, está aquí calculado número por número. E logo vos canto tiñedes pensado poñer? Pois por decirche unha cifra, 0 euros. Non quixei. Te dar algo... 7, 8 euros. Canti 8 di 9 euros, xa que poñer cartos poñes. Pero así non saímos do paso. Esta é unha miseria. Todo iso de que as parroquias galegas se matan por facer mellor festa cá dos veciños. Iso é toda unha mentira, unha fábula. Un mito máis, como a da Santa Compaña ou de que o viño da casa non fai dano. Fala todo quisque. Pero a hora de apoquinar, non pon peso ninguén. A menos mal que estou eu. Cando hai problemas, hai que darlle á cabeciña, imaginación. E se hai que negociar, negóciase. Pimpinela! Hola, que tal? Mire, que é o Barbas ou a señora? É o manager. Vale. Sí, con vostede quería falar eu, sí. Váleme ben. Pero a ver, Lolita, por favor. Fale ao caso, sentidiño. Poña algo da súa parte. A estopa é un grupo de 2. Non son tantos, home, tampouco han de ser moi caros. E mira unha cousa, señor Pimpinela, se deixámolo Barbas na casa e ven a señora Ana máis. Non pode ser, claro. Traballan xuntos. A ver como yo conto. É que non é unha festa en sí, é máis ben un acto humanitario.
Unha cousa benéfica, sí, efectivamente. Sí. Destas que se fan sen cobrar moito. Mai ben nada. Sí, amigo, sí. Tivemos un terremoto terrible, unha cousa... Non, home, non. Non como en Haití, pero andoulle aí, andoulle aí. E veu un refugallo do tsunami. Sí, do dai 2 anos, sí. E ca nube do volcán, bueno, bateu eso na parroquia que deixou isto feito un Cristo. Claro, estamos vendo de recadar algo cun concerto. Non pode ser. Xa. Hai tanta catástrofe no mundo que xa non lles fai chiste nada do que lles contes. Xa, moito non há guerra, moito tal... Pero os artistas están maleados. Maleados. Este é outra multa de tráfico. Non, a de tráfico mándalle de volta. E ve un presidente. Que? Como vai a festa? Vai indo. Quedan así algúns flecos por pechar, non vos digo que non. Pero máis ou menos está todo baixo control. Como lles vai quedar a cara os da Choupán, Creo que traemos sol e sombra. Miserables. Espera que vexan a Lolita e a Pimpinela, presidente? Para ver, tranquilos, que xa vos dixen que ainda quedan flecos por pechar. A parte, os cartos ao final tampouco se xuntaron tantos. E cartos habrá os que busques, non? Entre os da xente e dos patrocinadores. Os que? Os patrocinadores. Terás patrocinios, non? Carallo! Patrocinios! Mira ti onde estaba a clave. Agora mesmo me poño con eso. Xa verás ti se ven Lolita ou non ven Lolita. Ou sexa, que me estás pedindo axuda para as actuacións das festas. Exacto. Pero sempre poñendo en letras grandes, co patrocinio de suministros Anselmo. Eu sei que estamos en tempos de crise, don Anselmo é... Non, está ben. As festas de San Mamede son sagradas. Isto non é unha cuestión de cartos, senón de devoción. Que ben falou, don Anselmo, que tan ben falou. De feito, Monchu, alégrame que te achegaras a min, que confíes en min. Se había moitos anos que eu tiña que estar participando nas festas de San Mamede. É unha honra para nós. Non sabe a alegría que nos dá. Non te preocupes, non se fale máis. Asunto concluído. Así que nos vai dar cartos. Cartos? Moncho, vouche dar moito máis. Vouche poñer no escenario a mellor actuación coa que soñaches nunca. Confía en mí. De Galicia, toda ánimo, aquí che canto, peregrino. De Galicia, con corazón, aquí che ofrezo peregrina, meu amor, peregrina xelgovea, por favor. Collo ou non collo? Mira, mato cando colla, colgo polo pescozo. Pero chamo outra vez. Xa chamei 20 veces, home, chamei 20 veces. Se cadra marchou posto en xeito. Pois mira, mellor que non aparece por aquí como veña, comémolo vivo. A pouco mataron a nai que pariu. Isto en 2 ou 3 semanas esquécese todo, Agora, ata que pasen, vou ter que estar fora da circulación. Co vosso permiso, vou apagar a luz, porque este son moito de espiar, carallo. Ata logo. Peregrina xacobea, peregrina, por favor, achégate a miña terra, na percura do amor. Todos xuntos, na percura